A Secretaria Xeral de Igualdade presentou esta mañá aos concellos da área territorial de Pontevedra a nova convocatoria de axudas para os programas municipais de promoción da igualdade, unha iniciativa que foi acordada entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias. Creemos na importancia que teñen as entidades locales no desenrolo de medidas e actuacións en materia de igualdade e, sobre todo, prevención e atención en violencia de xénero. Por eso nos esforzamos dende a Xunta de Galicia, porque tamén consideramos que o papel de ser a porta de entrada dos problemas de cidadáns, a primeira é, sin lugar a dúbidas, os concellos da provincia de Pontevedra. O programa se divide en 4 liñas fundamentais de actuación: axudas para o mantemento dos centros de información, de conciliación e corresponsabilidade, para levar a cabo programas de intervención en violencia de xénero e unha última liña que busca que os concellos fagan campañas propias para fomentar a igualdade en todos os ámbitos. Campañas ou talleres de sensibilización e prevención para a xente moza, para a xente maior, para facer nos centros educativos, para facer nos centros culturais ou donde consideren. Polo tanto, se é a súa libre elección. Esta é, ademais, para desenrolar as medidas do Pacto de Estado que teñen acordado as comunidades autónomas e o Estado despois de que houbera un acordo previo do Congreso dos Diputados. A orde de axudas para a promoción da igualdade nas entidades locais supera este ano un récord económico de 5,4 millóns de euros. Cada vez se demandan máis recursos, se coñecen por parte das veciñas e das súas familias. Iso é moi importante, é unha gran preocupación que temos, e o que pretendemos é divulgar todos os programas que temos en colaboración e en coordinación con todas as entidades locales. É a única maneira de acabar ca lacra da violencia de xénero, unha colaboración. 4 liñas de actuación nas que os concellos poden concorrer de maneira agrupada ou de forma individual.